O Concello de Noia iniciou os traballos de demolición desta antiga vivenda emprazada na saída da Rúa República Arxentina. O inmoble invadía a calzada deixando un paso moi angosto nunha vía con gran tránsito de vehículos, xa que conecta o barrio de San Breixo coa ponte de San Francisco. Vaise gañar unha amplitude de máis de 1 metro de amplitude con respecto ao trazado actual, vai a permitir tamén logo habilitar unha beirarrúa e unha senda que permita unha maior seguridade para os viandantes e esperamos que incluso ao longo dos próximos meses pois se podan ir concretando determinados acordos con outros propietarios nos puntos onde todavía queda algún punto estreito e demais. Procedeuse tamén a realizar as xestións correspondentes con Telefónica para o traslado de determinados postes nesa zona, o cual repercute tamén na mellora da amplitude e do ancho e estáse facendo xestións tamén digamos con gas natural, Naturgy e demais para o traslado de determinados postes de suministro eléctrico que tamén melloraría a seguridade viaria. O Concello acometerá tamén unha actuación moi similar para a eliminación dun punto moi estreito na conexión entre a Rúa da Calzada e a da Carcacía, tras chegar a acordo cos propietarios para o retranqueo dos muros. Tamén para mellorar a conexión entre a Rúa da Calzada e a Rúa da Carcacía a través da Rúa Ramón Álvarez de Labraña, onde se vai a proceder a unha pavimentación en aglomerado e tamén a ampliación de un punto estreito, un punto onde prácticamente é imposible que poda transitar un vehículo nunha sola dirección, con este retranqueo de muros que é froito tamén de acordos e de negociación con distintos propietarios, ao igual que se fixo na Horta da Zapateira, onde se abreu recientemente un vial que mellora a conexión dese núcleo.